Aí tedes a Lucía. Como tal, como tal? Aí está. Bueno, podes saludar agora. Ahora podo saludar. Saluda, que te ven. Hola a todos! Oye, eu como sei a xente que está aí? A ver, tesme que entender que estou en prácticas no Twitch. Vale, Vale. non teño nin idea de como é isto. Pra- Entón, como sei a xente que hai aí? prácticas non remuneradas, por supuesto. Sí, sí, sempre, eso sempre, gratis no trabajo. Pois, a ver, Twitch é outra plataforma. Isto é como unha plataforma ajena esta chamada. Ah, vale, Claro, isto eu lanzo a outra plataforma. vale. Entonces, sí, sí. Si queres, porque eu Sí. despois isto vai ir pa YouTube. Paso o enlace e así podes ver como quedou. Claro, E tes unha genial, idea. sí, sí. Porque, a ver a xente que se está conectando agora, pero es que queiran velo despois, en Twitch tamén queda tempo aí como os directos de Sí, Instagram, non? sí, Queda un tempo. Vale, queda podes... así. Eu ao ser humilde, a min borramos ao mes ou así. Perdona, espera, Gaby, o ser humilde. Ollo aí, los cascos del móvil. Mira, Gaby, os cascos que gasta. Mira o micro, llevo aquí. É que, Ser humilde, ser mira, humilde. mira, é que teño que dar unha presencia, jová. Eu teño que dar unha Claro, claro. presencia. Bueno, que tal, ojo? Todo ben? Pois todo ben, sí, Todo oye, ben. moitas grazas. Eu que che dicía, Nada. gracias por invitarme, porque eu destos son peixe total, será la edad, que estas cousas ainda pillan a mí un pouco bella. Pero ben, todo ben, aí andamos, liándoas, Bueno, como sempre. eu xa sabes que te dixo que ti síntete cómoda de expresarte como queiras. Aquí Vale. non hai filtro, vale? O sea que Ni censura. non hai censura. Bueno, a xente está aí falando, vale, está che dicindo, xa che dixo que se están dicindo. Pero eu quería saber, non podo ver o que din, claro. Claro, é que terías que estás co móvil. No, estou co ordenador. Pois se queres paso un enlace botas Bueno, da igual, ti como transmite queres. máis preguntas, que Vale. fan preguntas. Sí, E sí, así ti tranquila. respondivas. Aquí están dicindo hola, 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 hola. Que tal? Hola. Todo ben, todo ben. E aquí Fran está dicindo son fan de que nos pille revolando. Moitas gracias, que guai. Aquí Gracias, gracias. tes fans. Reboleiros e Aí reboleiras. estamos, aí estamos. Bueno, dicirche que despois de ti ten que vir Adri. Oye, pois sí, aparte Adri no mundo Twitch Sí, controla moito máis que a controla min, moito porque ele máis. estivo no hai cuarentena e isto teno hipercontrolado, Non, eu non, nada. non contouche algo Adri de cando fun eu ao que nos pille revolando? No, ao que nos pille revolando se fuches 20 eu. Non me viches? Cando estabas camuflado, de que ibas disfrazado? Que me entrevistou Adri? Non te vi, en Estaba serio, eu ali. Gaby. A ver, pero espera, que se te entrevistou Adri, eu a mellor andaba as miñas cousas. Pode ser. Entendes? O chaval de TikTok que di, non se dice. Ah, ese eras tú. Sí. Ah, sí. Ostra, pero claro, é que eu así visto non te recoñecía. Aparte falámolo porque esa parte levaba a Adri. E falábamolo co rexidor, con Carlos, e dicíamos, es buenísimo, quen é este rapaz e tal? Eras tú? Son eu. Aquí estou. No, Sí, eres son de eu. broma. Eres... Son eu. Ai, é moi guai, bueno, moito. Brutal, brutal. Espera. Lucía Pero canceladísima. espera, como? Que dis? Que é Nada, eso? nada. Canceladísima. Háblame de la jerga que eu non me entero. Que quere decir eso? Vamos che tachar de aquí, No. No, que te queremos, home, que te queremos moito. Queredme. Queremos Pobre. Hostia, pois matoume, o sea... Pero xo a ver, ese día non te presentaron con este nome. Gaby. Sí, no, sí, eu son Gaby, para todos. Vale. Pues non me acuerdo. Perdón. No, pero chocoume, dixen, hostia, pois eu para min que estabas ti ali, e dixen eu. Pero pois sí que estaba, o que pasa que a entrevista fixo a Adri, pero Sí. eu estaba te vendo. E aparte estábamos vendo, acordaste, no video wall, os vídeos, en grande e tal, e escoitáramos, estábamos, bueno, nese momento recordo que estábamos falando Carlos e máis eu, Carlos Tresandí, que é o noso rexidor, e dixemos, es buenísimo, estábamos carallándonos a rir. Bueno, que grande. Espera, Gaby, pero recorda un deses momentos, porfa, fai no agora, podes.
Pódelo facer, non se dice, venga, di, porfa. Ojo, ojo, o que me está, o que me está pedindo aquí, Veña, va, Pero que díjoche, foi moi guai. Veña, unha díjoche, delas, un cachiño, díjoche. veña. Di, Veña, di. mirando hacia a cámara. Espera, espera, porque ahora quedé en blanco, sabes o jodido. Colle unha Espera, delas, son así. veña, va. No se dice. Espera, espera. Ah, no se dice. Dale, dale, que. No, como era? A ver. Espera, que me estou me poniendo. O sea, Nervioso. ¡ojo! Que me Espera, vou dicir unha que teño aquí anotada. Incluso Veña. que. Porque fijo que esta anotada. Fixen tantas. E podes creer que non me ven agora a cabeza ninguna. Pero espera. A ver, creo que había unha, jolín, había unha como moi mítica galega, que non me acordo agora cal era, joa. Non era la de unha que dixeras algo de non sei se era gripe, catarro, algunha cousa así. No. No. É que venme a cabeza algo de eso, Bueno, non sei se eu a ver, estamos. as míticas gallegas que teño é a de non se dice de onde eres. Se dice e ti de quen vas sendo. Claro, eso sí. Eso sí que me Ou a acordo. de, bueno, tamén, o ves, ahora xa me veñen máis á cabeza. Veña, veña. A de non se dice joder, é que me ven a risa, non podo evitar. Non se dice dale, tranquilo, que aún queda mucho. Se dice dalle, que libras. Pois Ves, son moi guais. O que pasa é que despois editadas para TikTok, pues claro, como que é que ten o punchaído o rollo. vale, e tamén teño a de non se dice te voy a dar una hostia, se dice vouche dar tal hostia que non vas bailar o non me acordo. Non vai a orquesta que toque que ti bailas. Esas son así moitas. Teño unha tamén. Moi guais. Pero non sei por que non me acordan agora. É increíble. Dime aquí. Bueno, pero mira, sabes o que podes facer? O que facemos nós tamén moitas veces na tele. Bueno, se queres ver máis, teños aquí no meu TikTok, podesme seguir en taca, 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 taca. Ves? Está. De feito, chamo mi Juan en todas as redes, sabes, chavaladas? Eu agora mesmo estou Vale. dando unha vergüenza que non podo con ela. De feito, di Nati aí, Gabi, eres tío entrevistado hoxe. Ai, perdón, é que a veces, claro. No, pero estánse partindo o cu. De feito, están me dicindo, das moita vergüenza, eres un matao, non sei que, ves, esa xente que me está seguindo a mí. É que son todos uns degenerados. Puro amor. Sí. Gabi, sen a camisa de cadros non te coñecen ni na túa casa a hora de comer, sábelo. Que camisa de cuadros? Eu non teño unha camisa de cuadros. Ao mellor viñeras con camisa de cuadros revolando, pode ser? No, unha sobrecamisa. Que, por certo, tedes unha estilista? Isa. Creo que é Isa, sí. É unha crack, sí. Porque eu iba a salir en camiseta blanca. Eso está prohibido na tele. Verdad? Vale. Mira, un destes tips da tele. Camisetas blancas, no. Como a levas ti hoxe, así basicamente. E foi o primeiro que collín. Acaba de contalo e se queres explico por qué, para que a xente o sepa tamén. Vale. Pois, bueno, eu iba a salir en camiseta blanca. Básicamente porque un chico me dixo, fai moito calor. E dixo, hostia, eu se vou tal... Dixo, esta sobrecamisa... Aparte, a miña sobrecamisa é con lana e todo por dentro, o sea, que é de inverno. E dixe, iba a quitala, tal, o chico do micrófono, pois estaban poñendo o micrófono, e dixome, Isaac, que entendo que é a estilista. Sí. Che! Ven aquí, chaval, ven aquí. Ponme eso, que estamos en inverno, e non pode salir así, con camiseta corta, e tal. Ven aquí, doblou unhas mangas, tal, ajustoume. E dixen, sí. Síntome importante todo. Sí. É que, a ver, é o seu traballo tamén, sí. Gabi, sabes? Pero flipei. Ela ten que, de alguna maneira, coordinar, ainda que se xades convidados, que todo o mundo máis ou menos pues, haga decentado ou un pouco coordinado, non vai haber un en tiras e outro con borreguito por dentro. Así non. Pero o do blanco na tele, o sea, non o blanco en xeral, porque moitas veces as camisas blancas, pues,
pode pasar. Pero eu sempre me dicían, cando ao principio, pois claro, non entendías tanto, e dinche, é que deslumbra, porque o blanco é extremadamente blanco. Entón, como que fai daño. Entón, póñenche por riba, pois eso, unha sobrecamisa, ou aínda que sexa de alguna maneira que non sexa un blanco blanco, que sexa pois un medio beige, un marrón clariño ou algo así. Sempre che piden, na medida do posible, Claro. que non sea unha, pois o típico camiseta blanca, non. Mellor non. Bueno, pois... Igual que negro, o negro puro tampouco. Claro. Porque queda moi tamén, non? Moi... Como moi oscuro. Negro. Porque é o que tengo negro, sí, que é oscuro. Por eso ides tan chamativos. Claro, a ver se pensas que eu na miña vida vou sempre con floripondios ou así, no. Mira agora, que... mira agora. É que... Mira. Dios. Que non. Bueno, bueno, están nos dicindo aquí, bueno, están preguntando por que Blanca no, xa acabo de responder. É porque como que deslumbra moito, é extremadamente blanco e aparte, aínda mellor que non moleste pola tele, aos cámaras, non sei se os cámaras ou os do controle e demais, teñen como que regulalo de alguna maneira para que ese blanco non sexa que moleste. Neutrex, o anuncio de Neutrex. Neutrex. Bueno, queres... Eu vouche facer unha pregunta, antes de nada. Crees que Manu é un jefe da hostia? Manu, o meu dire? Sí. Claro. Ti sabías que Manu... Por que? Pagou aquí a peseta neste canal? En Twitch, se tes Amazon Prime, podes tirar unha suscripción, nós recibimos money. E Manu... Aí tes a Manu. Porque é que Manu é moi novo. É o noso director, Manu. Pero Manu é moi novo, é moito máis novo que a min, ten 30 e poucos anos. E aparte, tiene su trasfondo. O sea, ele é, por supuesto, serio director do que nos pille revolando e aparte controla moitísimo de tele, pero ele é un DJ moi top. É boísimo. Sí, non sei se vestes algunha vez vídeos del no seu perfil e tal. Sí, cotiqueille. Claro, e Twitch, este tipo de plataformas así, pues eso, para vos, a xente máis nova, pois molanche moito. Entón, por eso digo que non me sorprende. É que, de feito, el contactou comigo a través da entrevista que lle fixen a Fátima Pego. Claro. A nosa Fátima, tamén. Aquí estuveches todos, Sí, pasou Tania tamén. Tania, Fátima, as dúas Fátimas. As dúas Fátimas. As dúas Fátimas. E, bueno, quero traer a Adri. E un día, hei de falar con Manu e que veña aquí Manu. Encantado, seguro. A Manu vai pasar por aquí que non se vai librar, Eso teno claro. Buah, pois el sí que ten para contarche historias, porque leva moitos anos facendo tele, a máis de a dirección, que aí onde se sabe todo, non? Ao final, chéganos o... É que eu, por exemplo, a ver, non é por isto, a ver, non te sintas tal, pero que eu, un dos que máis ganas que tiña é Adrián. Por qué? Porque Adrián temos unha historia xuntos. Sí. A ver, queres sabela? Queres sabela? Contame. Vale, pois sí, por favor. Na cuarentena, Adri, como ben sabes, fixo un programa aquí, en Twitch. Hai cuarentena. Sí. Eu facía unhas preguntas no chat un pouco peculiares aos invitados. Adri fixolle moita gracia a movida. E un día meteu a min en directo. Entón tiñan aí como que todos os días tiña que preguntar algo tal. O sea, que tiñas unha sección. Sí, pero eu, a ver, non entraba todos os días en directo, pero eu estaba aí no chat. A poñer preguntas tal. E xa me dicían, Gabi, non sei que. Que pasa? Que cando foi isto, de cando foi ao programa, chamoume e dime, Gabi. Eu, sí? Seremos un número desconocido. Son Adri, do que nos pille revolando. Eu, e dime, hostia, que eres ti? Dime el. Eu estaba desconcertado. Sí, son eu. E dime, joder, Gabi, o dai cuarentena. Sí, son eu. Sí, son eu. Petou nos... Mira, non se daba conta, non? Claro, dime. A él dixéronlle, este sábado vai vir un tipo de TikTok que chama Gabi e tal. Claro. Cando lle enseñaron os vídeos, dixo, hostia, pero este é Gabi. Foi pavero
que, bueno, ese reencuentro que despois estuve falando con ele ali o sábado e tal, máis relajado e tal. Eu teño moitas ganas de que veña aquí tamén. E tes que volver tú ao Rebolando tamén. Para cando queira Manu, xa sabe que eu vou. Que teño que reconocer que estaba moi acojonado. De feito, Sí. casi me sale un poquito de caquita ali. Sí, Oh. sí. Pero ti, que es así, como moi botado para diante. Sí, pero impón aquelo, O sea, impón. Pero que foi o que che impuxo? Tanta cámara. Eu ver semejantes bichos e a xente así, teño que dicirlle, mira, están no chat. Damos fe de que estaba acojonado. Eu estaba como, non sei, claro, porque eu estou aquí, estou contigo, estamos tranquilos, non hai tal. E estás na tua casa, Estou na miña que casa. queiras que non é a zona de confort. Efectivamente. Claro, a xente dix, ti estás acostumbrado a enseñar a cara, a estar nas cámaras. Non é o mismo, para nada. E dixenlle a todo o mundo, non é o mismo. Eu puxome ali vin tanta cousa, tanta pantalla, e dixen, madre mía, que é isto? Pero bueno, gustoume moita experiencia e para min, dixenlle a Manu, escribinlle a Manu que para min dei tantas gracias, tantas gracias de que me levara ao programa e poder vivir a experiencia de estar na televisión. Pero era a primeira vez para ti na tele. A primeira vez, sí. Mm. Estuve en videochamada en Fun polo aire, pero que en plató, eu ali é a primeira vez. Bueno, pois que sexa a primeira de moitas. A ver. Sí, a ver, que moitas veces, quero dicir, é verdad que na vorágine, non, que levamos do día a día, moitas veces pasanche esas cousas, pero se ti te sentiches cómodo, ainda por riba, pois que funcionas ben, que és un rapaz que comunica guai, que conecta coa xente, seguro que sí, seguro. Aquí estamos. Aprobado por Lucía Rodríguez. Eu que sei, a ver, eu non son ninguén aquí. Ostras, como ninguén, persoal, como que ninguén? Total, Ninguén, tía, eres unha profesional como a copa dun pino na televisión, joa. Tico, levas o programa, é que eu vexo vos a vos, hola tal, non sei que, pim, pam, eu pétame a cabeza, Pero mira, tamén che digo unha cousa, eso non é mérito noso, A ver, non a é por ver, desmerecer os meus... hai un equipo detrás Sí, brutal. hai un equipazo detrás, e máis, non é, o sea, eu xa pasei por falsos directos, por gravados e directos. E nos directos é cando diste, isto hai que solventalo como sexa, e é cando tes a capacidade de resolución, é cando se demostra aí o bo facer. En este programa son algúns, bueno, vas adaptando, non? Pero son entre 2 horas e media e 3 horas en directo, habitualmente. Tanto neste como no que Galicia, que era o que facía antes. Hai 1000 improvisacións. O sea, de feito, que diste, como repartides pim pam? Pois, como cuadra, non vayas pensar ti que vamos ao fío do guión, No, a ver... De feito, moitas veces, claro, outro día, por exemplo, sen ir máis longe, este sábado pasado, estábamos Adri e máis eu, donde che fixo entrevista a ti, no set de Atrezo, que é onde temos detrás as cousas de decoración, e eu, nese momento, non sabía onde íamos. Entón, digo, menos mal que Adri é moi crack, e entón dixen, bueno, non sei quanto, despedimos entrevistados, non me acordo agora quen era, e dixen, bueno, Adri, seguimos, e eu non tiña nin idea onde íbamos, e dixen, ai, te va el marrón, seguimos, non sei. Pero Adri sí sabía. Eso tamén mola, Eso tamén mola que tamén vos que non sea tampouco tan guionizado, que ves que tedes esa naturalidade e esa facilidade de salir do paso. Pero non che queda outra. Claro, é que moitos... Tamén eso dacho o tempo, Quero dicir, ao mellor, isto píllame hai 6 ou 7 anos e diste... E quedas en blanco. Ou non falas, claro, ou non sabes que dicir. Neste caso, a ver, tamén ao final, entre os compañeros xa é tempo, e vas... Por exemplo, outro día vinlle cara de póker e despois díxome, guau, é que me perdín e tal. Vinlle a cara e entón aí recollín. E xa me din conta de onde íamos. Ao final, eso é facer equipo tamén. O sea, xa poñéndolo así un pouco máis serios, que non todo... Nese momento ti dis, vale, ao mellor non me toca, pero
voume meter porque sei que aquí neste momento non sabe onde nos toca ir, xa está. Improvisas moitísimo, moito. Nos directos, moitísimo. E ti que prefieres, estar en directo ou en falso directo? Eu directo. Sí? Eu sí, sí. E por qué? Xa, é complicado, porque hai moita xente que dice sí, yo todo menos en directo porque morro de nervios e tal. Eu sempre digo que debe ser como un pouco yonki dos nervios, adrenalina e tal, porque a mí é o que me gusta. Digo, bueno, sí. Non sei, a verdade por qué? Pois porque realmente é cando tes que ser tú, tes que ser natural, non hai opcións. O sea, aí é que se non o foras, notarías tanto que sería absurdo. Entón, aí tes que ser ti. E despois dache moita capacidade pois, para improvisar, para poder, pois, de vez en cuando meter as cousas así que che veñen e tal, porque, por exemplo, no caso de Manu, el nunca nos sesga, nin moito menos. Ajá. Ao mellor, se algunha vez nos cortan algunha destas baralladas que nos dá por empezar a falar a Adri máis a min, é porque vamos mal de tempo. Pero non porque estemos dicindo chorradas pois outro día veña nai pasoulle non sei que, esas cousas son improvisadas sempre. Eso mola. O sea, claro. Entón, para min iso é a naturalidade, o que che permite pois, conectar máis o mellor coa xente. Agora dame moitísima pena porque, bueno, se ti xa o biches, no Revolando non hai público. No. Por cuestións da COVID e tal, non se pode neste momento ter ali, aparte que polas dimensións do plató tampouco. E iso boto moitísimo de menos. O feedback do público, verlle as caras, que o están pasando ben, que están rindo, que aplauden. Eso é o que máis boto de menos dos directos. Pero bueno, É que eso ten que ser... Claro, aquí é como máis frío, por decirlo así, non? Aquí pasa o mismo, ao fin e ao cabo hai 20 e pico personas, 30 personas, 40, que non... Que claro, sabes que están aí, mirando para ti, pero ao mesmo tempo, danche o feedback polo chat, non? En plan, sí. que tal, non sei que, jajaja, ou tal, exprésense de maneira escrita. Pero é o que dis, tío, se estés diante, o feedback é moito máis grande. Claro, e nós máis nun programa no que tes música, pois no teu caso mellor que era un punto de humor, que aí a xente tamén reaccionaría rindo e aplaudindo e demais. Claro, neste caso non pode ser. Nos primeiros programas, mira, eu cando empecé Revolando foi en xuño do ano pasado, plena pandemia, o sea, vamos. Eu viña de facer aquí Galicia. Tamén o final do aquí Galicia fora pandemia, pero os anos anteriores, que foron 6 anos, reuníamos, era como unha festa. O sea, era como pues, ir ver a calquera orquesta, porque era un escenario con unha carpa e tal, e cheo de xente. Entón, ese feeling de ver a xente bailar, de berrar, de todas esas cousas, non as tes. Entón, nos primeiros Revolando, eu viña moi afeita a cando dabas paso a unha actuación, fulano de tal! Entón, claro, eu con miña efusiva, non? Pois, con todos vostedes, fulano de tal! E claro, aí que esperas? Esto. Claro. Non lo había. Non hai. E eu, teño que baixar un pouco o ritmo desto, porque senón... Dios Pero mío. bueno. Bueno, e que tal levaches ti a situación, o confinamento e todo isto? Bueno, pois, a ver, non o levei mal. Por dous motivos. Un, porque facía, pois como isto, facía directos todos os días, que de alguna maneira, eran entrevistas tamén, de alguna maneira deixaban que conectaras co mundo exterior e a xente interactuaba e contábache que tal estaba. E a verdade é que neso ben, porque era como, xa así a nivel emocional, non? Tiña algo concreto que facer no día. É verdade que o programa seguiu, entón eu os sábados tiña os ocupados, pero pola semana non. Entón, claro, saber que tiño directo, creo que era ás 5, a esa hora eu, pois, polo menos arreglabaste un pouco e adecentábaste, porque senón era todos os días iguais. E claro. deprimente total. E xusto, ademais, pilloume nunha época na que moi pouquiño antes de confinarnos, emprendín. Deume polo emprendemento, montei unha empresa. Esta oficina na que estou agora. Sí, sí. Entón foi esa época de comezar a dar a coñecer a empresa, pues, a conocer un pouco como funciona unha empresa, porque eu sempre fui xornalista, sempre, agora na Galega pues, presentadora, pero nunca tivera que esa mente empresarial. E foi durante o confinamento cando aprendín todo iso. Moitos o confinamento tamén lle fixo salir novas ideas. Renovarse ou morir, como din por aí, renovarse ou morir. Se queres facer promo da empresa, adiante, Teño, onde teño? Espera, teño por aquí algún logo, bueno, logo, sí.
Mira. Vese? Smile on Fire Comunicación. Comunicación. Hostia, Smile on Fire. Sí, señor. Sí, a verdade é que ao final a xente sabes como a conoce. SOC. SOC, Xa SOC. está. Pero é que é un Sí, mítico, o SOC. acrónimo. Sí, SOC. sí, SOC. Que non, sempre a xente ao principio dice, SOC, pero por que é SOC? Eu dicía, ni que fóramos cataláns, porque en catalán SOC é soy. Ah, non Cando sabía. falas en catalán. Sí, sí. De feito, algunhas veces siguen no xente de Cataluña e eu digo, oye, a José, meu compañero, digo, eu penso que pensan que somos cataláns, pero somos galegos. Pois deunos por aí, ao principio. O típico que son como moi sorrinte, José que o meu compi é on fire total, non hai ni quen o pare, e pois deunos por aí. Estás acadando os objetivos de empresa que te esperabas? A verdade é que moito máis do que esperaba. Genial. Non nos podemos queixar para nada. Eu teño que dar as gracias tamén ao equipazo que hai en SOC, porque, bueno, ao principio aprender é difícil. Eu, de feito, se non fora por José, que é o socio, meu compi e tal, non o faría, porque eu son moi creativa e todo o que ti queiras, pero de números, cero. O sea, matemáticas e probas raspaditas, vale? Entón, claro, eu non sei facer unha analítica nin do mercado, nin a largo plazo. Esas típicas cousas que cando emprendes que dices, uau, que marrón, e papeleos, e non sei que, eso non. Entón, eso, a verdade, moita sorte encargouse el de prácticamente todo. E agora, pois, fomos medrando, pero fíxate que a pandemia arruinou a moitas empresas e está facéndolle moi, moi duro a moitos sectores que a min pareceme terrible. Sí. Pero no mundo digital, do marketing digital, da comunicación, do social media, non, que ao final son as redes, é que foi un impulso para arriba, porque claro, pensa que hai moitos sectores, institucións incluso, que dis, ou estou nas redes sociais, ou na miña página web, ou na miña tenda online, ou non pago nada, non vendo nada. Entón, pois, nese sentido, veunos, pois, moi ben, a verdad. Estamos aí a tope. Genial. On fire. Que sepas que xa pasaron o link da túa empresa polo chat. Moitas gracias. Para que a xente vai... temos que dar algunha voltiña e ir evolucionando, pero temos aí Instagram, podedes nos seguir. Pois aí tedes. Se podedes pasar o link de Insta por aí tamén. Bueno, vin en internet que eres de Castro Caldelas. Naceches en Castro Caldelas. É que estuve en fai pouco aí. Ai, sí, hello. Porque coñeces alguén? No, fun de rebote, porque fun ás viñas, ás bodegas de esta onde está o columpio. Pero esa está xa na parte de Lugo. Está na parte, claro. Está por cerca de Chantada, Sober ou por aí, pode ser. Sober, por aí está por aí. Vale, sí. E fun a outras que, bueno, que están ao lado, das de Breogán, e a miña amiga pillou unha pensión en Castro Caldelas. E que tal vos trataron ben? A min trataronme genial. Bueno. O sea, trataron, o sea, estábamos, fomos ali a uns bares e tal. É un pueblecillo moi cuco, o castillo impresionante. Gustouche? Estaba aberto nese momento, porque durante a pandemia houve unha época pechada. No, porque parte nós fomos, se era domingo. O sea, non estaba. Vímolo por fora. A ver, en condicións normais está aberto sempre. O que pasa que, o sea, incluso os domingos, quero dicir, pero pola pandemia foi cando pechou. Ajá. Unha temporada, entón por eso che decía, sí. No, pois tes que volver a velo por dentro. Se temos que excusa. xa abriu outra vez, claro. Se temos excusa. E avísasme a mí. Pego un toque e vamos ali. E fasme de... Mais te vale. De guía. De guía, joder. Probarías, polo menos desayunarías rica. Espero. Mira, queres que che diga unha cousa? Non sei se quero que me digas, que? Non me gusta a bica. Bueno, ¿dónde se apaga esto? ¿Dónde se apaga esto? Como que non te gusta a bica? Non hai persoa no mundo que a ver, non é que non me guste, non son moi fan da bica. Por que? Non sei, é como... Non sei. Espera, aí non probaches a bica axeitada. Ten que ser eso, por favor. Na pensión deronnos bica tamén, creo, de desayunar. Claro. A ver, ti es lambón, Gabi? Sí, a ver, a mí encanta a atrapallada, justo moito. O que é rollo chocolate, todo eso, sí. Que pasa? Que eu, por exemplo, un biscoito ou unha bica ou algo así, é como que non é que digas ti, buah,
non me gusta, non son capaz de tragalo. Como, pero non é algo polo que mataría, sabes? Vale. O sea, A ver, eu que che vou dicir da bica? É que, home, claro, home. son a filla dos panadeiros, que che vou dicir da Sí. bica? Claro. Hostia. Bueno, dos panadeiros, nin que solo houbera no, dos de Castro Caldelas, dos deles. Hombre. Pais fan bica, ahora dedicanse a vender bica. Hombre. Bueno, pues mira, anoto. Entón, claro, digo, lo mato. Como que non te gusta a bica? É guapo, tío. Pues para a próxima vez, vou á panadería de teus pais, Vale. colla e levolle para os meus. Porque eles sí que lle Claro, gustan. seguro que lle gustan. Sí. Porque hai xente que come. Bueno, tú avísame, senón... Sí, eu aviso, tranquilo que te aviso. Non hai problema. Vale, para que non te equivoques. Tamén investiguei, non sei se é verdad. Estudiaches en Salamanca? Sí. Acabaches, Sí. acabaches a carreira en Salamanca? No, estudiei en Enteira. Estudiaches en Enteira. E podes saber Sí. como acabaches a carreira en Salamanca? Como acabei? No, empecé na que acabei, ali. Non sei como foches capaz de acabala, polo nivel de festa que hai aí, Ai, amigo. Non sei como foches... Ai, Dios, é que me está dando sol. Xa vai baixando o sol. Mira, está xusto caendo o sol. Lucía, ahora... Véxame ben, porque Sí, teño que ter un contraluz detrás. véseche perfectamente. Estás ahora iluminada. Illuminati. Mira aquí. Estás... Porque está xusto entrándome de lado. Non vexo nada. Bueno, perdón, o de Salamanca. Eso. Que queres saber como acabei ali? Sí. Aparte, ti a vida universitaria ali, os universitarios ali van a tope, Eu sempre digo, para min a mellor época da miña vida a toda agora foi esa. Totalmente, pero vamos, lo mellor, vamos. É porque mellor do mundo. É porque é Salamanca. Que? Por que Salamanca? Porque non me deu a nota de corte para Santiago. Así de claro. Eu quería facer xornalismo. Entón, aquí en Santiago, no meu ano, eu son de BUPECO aínda, Hola. Onde vai? Vale. Xa choveu algo así. Entón, no meu ano, creo que a nota de corte era un 9, que daquela era hasta 10. Non claro, había, hasta 10, sí. Ahora é máis. Entón, eu decía, ni de coña, a ver, eu era bo estudiante, pero tampouco flipaba. Entón, claro, plantexei aos meus pais, dixen, mira, xornalismo en Santiago, ni de broma. Eu, se chego, pois, ao mellor a terceira opción que poño, pois igual entro. Recordo que me dixeran meus pais, a ver, ti queres estudiar eso? Estás segura? Tal. Porque, a ver, Salamanca é a pontificia, é dicir, é privada, bueno, concertada, creo que era. Hai que pagar máis. Eu dixen, eu penso que isto que me gusta e tal. Naquel momento eu quería traballar na radio. Non quería traballar na tele. Sí, o meu para a tele foi rebote total. E dixen que sí, que me iba a esforzar, bueno, pues que quería estudiar xornalismo. E ao final acabei aí. A nota de corte era un pouco máis baixa, aí entrei, e así fue, 5 anos de carreira, moi bien llevados e moi divertidos e moi bien aprovechados. Hombre, é que mira, eu de feito, eu fui a Salamanca, fun co objetivo de salir de festa, non fun ver Salamanca. Que é moi bonita, moi bonita, moi bonita. É super bonita. Moi bonita, todo hai que dicilo. Sí. Eu dixen, ora entendo porque está cheo de universitarios. Eu dixen, isto... É como Santiago, pero a lo grande. Porque eu penso que Salamanca é unha cidade enfocada 100% aos universitarios. Sí, totalmente. Vive diso. Sí, totalmente. Eu cheguei ali e dixo, eu teño que facer a carreira aquí e non acabo. Bueno, a ver, eu estudei, é que tamén, non é por decir é unha María, pero que xornalismo tampouco é medicina, sabes? Entón, nós tiñamos, é verdad que tiñamos clases teóricas, pero había moitas prácticas. E ao mellor as prácticas, eu escollera, acórdome destas de libre configuración, non sei como se chamaba, comunicación no verbal, que ao final era teatro. Esas cousas, de alguna maneira, non é o mismo que, eu que sei, pois genética de la zoología, de non sei, que eu, claro, falo así sin saber, igual non existe. Que para min creo que é moito máis complexo. Entón, home, a miña carreira, pois, pode che quedar algunha asignatura, para outro ano e tal, pero podías compaginar, salir e aprobar, xa te o digo. Vale, eu fixen os 3 anos
os primeiros 3 anos de carreira fíxenos en Lugo. Bueno, tamén, a miña carreira tampouco é das máis chungas. É Que estudiaches tú? magisterio infantil, o sea que... E que tal os nenos, ben? Ben. Quérente moito. A min adóranme, eu son un semidios. Mira, eu cando entro... Mira, ti cando entras... Porque eu estou nunha galiña azul. Sí. Eu cando entro... Ti ver 17 nenos, mirar pa ti, como se foras Jesucristo, en plan... ese amor incondicional que che dan ás 9 da mañán... Ás 9 da mañá. Eso non hai que no pague. Sabes, o sea, para mí é un traballo que te enche tanto que é brutal, é brutal. A mí, a ver, por algo me estudiei, home. Encántame ao que me dedico, encántame moito. Que ben que podas dicir iso. No, eu tamén o digo, que a mí o que me fai feliz é este traballo que fago, non é que rollo, e madrugar para ir a trabajar, a ver se acabo. Home, hai días que estás reventado. Home, sí, hai días pero nos que... ao final, parte da felicidade da vida, penso que é a satisfacción de traballar no que realmente che vai feliz. A parte que vos tamén, bueno, sobre todo no que poden ver ali no que nos pide Rolando, é o ambiente laboral. Tamén. Lucía? Creo que se ha ido, Lucía. Se ha ido. Pero volverá, Volverá. O fillo de Modesto, que de modestia non ten nada. Gabi el humilde. Bueno, a ver se ven, espera, voy a mandar un chollo. Espera, foi ese che a rede. Espera, a ver se regresa. Espera. Corto receso. Aproveitarei para ir a mexar. Ai, non. Merda. Volvo. Ai, vuelve. A ver. Non te preocupes. Vale, a ver se lle vai ahora, porque ten que salir a volver a entrar, entonces non sei se lle vai a ir. 20 segundos quedan. Bueno. Di que vas a mexar, ó. Ponme que estou solo na reunión. Espera. Que pasou? Espera. Ostras, espera que se me pillou a mí agora. Espera. Hola. Ahora. Ahora. Perdón. Nada. Foi ahora foi culpa miña, fíjate. Ponme, usted se encuentra solo en la reunión y digo, Dios, menuda chapa lle debo estar metendo que me mandou a ver. No. Para nada. Ai, perdón. Nada. Non sei que pasou. O que estaba dicindo é que... Ai, vai, que lle meteu unha hostia á cámara. O que estaba dicindo é que puden comprobar ali o día que fun ao que nos pide Rebolando, é que tamén é moi importante o ambiente laboral. E tes un ambiente laboral da leche. Sí. É un equipazo. E iso que agora, mira, é un rollo porque coa pandemia non podemos, bueno, polo menos a mí, a Adri, un pouco os que estamos sin máscara dentro do plato, teñenos medio illados, de alguma maneira. Entón non podemos comer xuntos, sabes? Non interactúas igual, sempre nos din procurade non estar nos corredores e tal, sino cando vas a maquillaxe, pois vas ca máscara posta, despois vas ao camerino e xa está, non te moves. Porque noutras condicións, pois ti vas a saudar os invitados, vas co equipo, pois charlas un rato, tal. Ao mellor ali fora sí que podemos parar un rato, aire libre, pero non é igual, non interactúas igual, non estás tan ao tanto do que lle vai pasando ao equipo e a xente así na súa vida.
Entón non é o mesmo, pero sí, é un equipazo, total. Eso mola moitísimo. Eso mola Sí, moitísimo. pasámolo moi ben. Como te sentiches a ti a túa primeira vez diante dunha cámara? A ver, a primeira vez diante dunha cámara foi... xa me acordo. Estaba en prácticas en Salamanca. Eu en cuarto de carreira, fixen prácticas durante a curso, durante o ano, en unha local, Canal 4 chamábase daquela. En Salamanca. Sempre fixe, pois, o típico, mete a voz a previsión do tempo, pois vai chover, non sei que, bueno, esas cousas. Pero diante da cámara dixenme, bueno, vas ir cubrir o día de Santo Antón, que é o día dos animais, que a xente vai bendecir os animais e todo iso, en Hostia. xaneiro, creo que é. Non Sí, sabía. San Antón, sí, o día, que non me acordo agora, 17 de xaneiro, non, por aí, o sea, xaneiro. Entón, eu, que son la loca de los perros, pois dixen, ai, me encanta, que planazo. Bueno, pois pum, facer a pois fixen entrevistas, tal, e dixerme, haz unha medianilla. A medianilla é o que sai no medio das entrevistas e da locución, vale? Cando pois aquí chamanlle, é que non sei como lle chama aquí bueno, ali era medianilla, e na carreira chamábanlle stand up, que Claro. así, o sea, parece, pois fulano, non sei que, non sei quanto. Bueno, eso. Entón dixen, ai, genial. Bueno, fixen, se non hice 300, polo menos, pues, que era decir 3 frases, non era máis. Pero sabes como a fixen? Que ten que haber unha foto nas miñas redes, penso que non está. Teño que localizala. Fixen a medianilla, cun can caniche aquí e outro peludo aquí, así, e co micro así. Non sei que, non sei quanto, de San Antón, bendecidos os animais. E os pobres cans escurridos así de lado. Hai unha foto que meas. Vamos, é boísimo. Pois esa foi a miña primeira vez diante das cámaras. Pero non foi nin directo nin nada. Foi, pois, grabado, e claro. Non se olvida nunca. Pero estabas nerviosa e todo? Ou como? A ver, no, porque ao final era gravar 3 frases, pero sí que o repetín 800 veces. 800. Por qué? Porque estás súper insegura. Que claro, que non sei que, ai, dixen isto, bueno, vou non facer outra vez. E o cámara, que ademais os cámaras non eran en prácticas, eran xente que levaba tempo currando, era como, ya me tocou a la lela esta, que en su vida unha medianilla está repetindo 80 veces. No, ben, de Pero, rollo, ben. guai, guai. Sí. Que é... A ver, ti aquí diante dunha cámara... A ver, eu se vos digo, eu naquele momento tamén estaba bastante acojonadillo. Por eso que eu penso que todo o mundo que está aí na primeira vez está... non sei, non? Claro. A ver, eu recordo, por exemplo, que aí sí que estaba, pero desto de taquicardias. O primeiro directo, sí. Recoñezo que sí. Non presentando, o primeiro directo como reporteira. Que eu empecé de reporteira. Sí que o recordo. Mas foran Antena 3 noticias. Que me muero. Socorro. En serio? Sí. Non sabía Sí, eso. sí, sí. Eu estive en varios anos en Antena 3 Noticias. A ver, 2006 hasta 2009. Aí con Matías. Sí, el gran Matías. É un crack. É moi guai. Pero estaba Mónica Sí. Garrillo xa tamén. Sí. Dios mío. Te gusta, Mónica? No, bueno. Ah, vale. No, igual me pregunto porque lle mola, guai. É encantadora, tanto Matías como Mónica. Bueno, en general todos son encantadores, sí. Son moi boa xente. A ver, é unha chica bastante mona tamén. O sea, bastante Sí. tal. Bueno, pero aquí tamén temos presentadoras. Top. Top. Sí. A ver, sí. O sea. Bueno, ti tens que marchar ás 9, non? Non teño, o sea, con tal de chegar antes do toque de queda a casa. De aquí a casa teño, bueno, trouxen coche hoxe, 10 minutos. Ah, vale. Todos imos con calma, no. A xente vais a aburrir, No, para nada. Si preguntan cousas, damoslle resposta. Sí. Home, mira, bueno, xa sabía que iba a soltar algo así. Claro, dixo unha das presentadoras guapas, non? Que parecenme guapas. Salta unha aquí. Una de ellas está en esta videollamada, ¿no? Cri. Por ti.
Gracias, No, pero non é así. Como que non? Como que non? No, pero a ver, eu son unha persoa normal e corriente. No. Sempre... non te... Hai que aprender a valorarse, Lucía. Quererse. E quererse a sí mismo. O sea... Sí, sí. Hai tanto postureo nas redes. Buah, mira, flipas, moitas veces. Flipas, Xa, pero bueno. Pásame un mogollón de veces que eu pola semana non me maquillo, o sea, hoxe porque dixen, bueno, tengo el directo, vou me arreglar a cara un pouco, se pode ser, pero a veces no, vas ca cara lavada, tal, pues, total, a mellor ves aquí, a mellor non tens ninguna reunión, pois pues, tampouco, eu que sei, non me dá por aí. Entón, pásame a veces que a xente vete pola rúa, non? E despois escribe por Instagram e dime, creo que te vi en no sé dónde, o sea, dice, creo que te vi en no sé dónde, ibas con la ropa no sé qué, no sé cuántos, tal. No sé si eras tú. Claro, a ver, ao final eres honesta e dices, pues sí, era yo. Pero hai veces que te dan ganas de decir, no, yo esa no, porque claro, vas con as pintas, que Dios mío, todo a idealización que tiñan das redes, vais ao carallo nese momento, claro. Que tal nas redes, tío? Ben, sí, ben. Ben, a nivel, o sea, mensajes así chungos ou xente que... Pois mira, teño que dar as gracias, porque hai moita xente que sempre se queixa de que ten moitos hater e que se pasan a veces as mensaxes, joa, home, non lle das importancia, pero chegará un momento en que che doa algunha cousa, supoño. E eu teño que dar as gracias porque ao mellor debín ter en todo este tempo 4 ou 5 chorradas destas de... Sí. Pero tonterías, o sea, que ni siquiera... che din, pois moita xente que a veces métese co teu físico, pois gorda de mierda, ou non sei que, cousas así. A min eso nunca me pasou. Toco madeira, tamén te digo. O sea, que o mellor... A ver, se xente... Pero pasas de todo, xa está, non pasa nada. Pero sí que de así guarradas, sí. Eso sí. Sí? É un pouco... Sí, cousas desas así, asquerosas, sí. Eso... Pero pasas, nada, nin o abres directamente, Sí, o sea, é como... quedan solicitudes e tal. Sí, é que moitos teñen aí como que se toman a liberdade que están detrás dunha pantalla. Sobre todo, a cobardía de estar detrás dunha pantalla, digo, xa non só para guardadas así, sino para poder insultar, para o mellor desmerecer o teu traballo, por exemplo, para criticar cousas que ademais, cando lees a frase, a veces dis ti, ostra, tes un problema, pero un problema serio, non o teño eu, telo tú, porque pensa ti... aí algo non rixe ben. Entón, bueno, pois ao final relativizas un pouco, pero eu a veces penso, digo, alguén que o mellor non este ben forte emocionalmente, tenche que doer, de verdad. Sí. Xa non digo nos presentadores, porque ao final tío o teu traballo e vai un pouco, entre comillas, no sueldo, no? Que estás aí expuesto e é o que che toca. Pero, influencers ao mellor que teñen moitos seguidores e que lle cae de todo, e que se mete na súa vida, ou eu lin unha vez unha rapaza que choraba e tal, e contaba, a ver, non sei o postureo que vería neso tamén, porque a veces coas emocións tamén sí. Que decía, quen me ten que decir a min como teño que criar a miña filla e tal, porque metíanse coa rapaza porque decían que non estaba ca filla, non sei que cousas así. Eu a min eso, digo... A veces o das redes, escudarte detrás dun pseudónimo, tampouco che dá dereito a ser mala persoa, porque para min eso é ser mala persoa. Non lle estás aportando nada, non é constructivo. Estou de acordo. Entón, bueno, pero non nos vamos poñer serios, No, é que sempre lle pregunto a xente que, como a vos, que estades expostos públicamente, que sempre, é que todos que pasaches, me contáchedes que sempre vos pasou algo. É como a ti, sobre todo... A ver, vivimos un mundo no que a ver, a mí fastidiame como home, me fastidia tamén. Porque, é o tema das guarradas, é que eu eso non entendo, macho. Eu eso non entendo. Sí, pero eu penso que son mentes que non están ben. Non, eu tamén non penso. Porque vamos. Eu tamén penso. Sabes que me pasou? A veces... Dime. No, digo que hai veces que ves a foto de perfil e dis ti, mamá querida, pero este andar a solto pola calle, Dios santo. Xa na cara, xa nas pecos. Sí, tío. Pero claro, pero a veces dis ti tamén, ao mellor é a típica foto que colles de internet e que non é esa persoa. Entón, bueno.
Eu de feito, non contei, pero pasoume eu solo contar aquí as miñas historias moitas veces. E non contei isto, pero este fin de semana levei a miña primeira experiencia de acosación. Sí, bueno, a E ver, como? non foi así, pero que mandoume un chaval, mandoume as fotos do meu coche. Uf. Sacada polo lado, por diante, aparcado. E como saben que é o teu coche? Claro. Claro, vin así por riba, hostia, eu no momento quedei así en plan, seguín lendo, eu fun aí a un mirador, bueno, a unha ruta que había aí adiante, pois estaba, o chaval estaba ali, e veume baixar do coche, foi, en vez de acercarse a min a saludarme ou o que sea, empezou a sacar fotos ao meu coche, pasarmas a min, e jatándose. Estaba dicindo, oh, mira, dei co teu coche, levo anos buscándote, tal. Era un neno, Eu pola foto viese que era un neno 12 anos, 13 anos, ou así. Eu tamén penso, e os pais ven sacarlle fotos a un coche dun desconocido ou tal, e deixase. Claro, eu dixeme, a ver, pareceme guai que me sigas e tal, pero por favor, borrar fotos esas, porque ao fin e ao cabo é algo meu privado que non che dá dereito a sacarlle fotos ao meu coche. Se tanta ganas tiñas de verme e de tal, podeches vir, que eu non mordo a ninguén. É que eu non lle nego o saludo a ninguén, nin moito menos. No, pero a xente, é o que falábamos de escudarse no anonimato. Dalle un mogollón de corte. E o pobre, a ver, o chavaliño colleu e dixo, ok, tal, perdón, sinto moito. E dixo, non pasa nada, pero que che faga reflexionar de que eso non está ben. Pero viese que era un neno, pero joder, eu quedei... Pero a ti é que xa te intimida un pouco. Sí. Eso faiche pensar, Faiche pensar, porque dixi, bueno, este neno tal pasou isto, pero... É que ti non sabes quen che está vendo aí, eu sei... Sí, no, eu teño amigas, compañeros de traballo e amigas, de acoso de verdad. O sea, decir, de estar na porta da tele a hora que sae no coche esperando a que salga. Entón eu, nada, unha compañera e ao final pues tiña que ir ao mozo a buscala porque ela sentíase super insegura, non iba, bueno, a pé a casa. Claro. Para non sentirse, vamos. Claro, a ver, que ao mellor non fai nada, que sempre, aparte cando te escriben normalmente como pues idealizándote, dándoche moito cariño e que guapa e todas esas cousas que che din, pero diste, esas mentes, sabes, ti dalle unha negativa porque ou poslle límites tamén, porque non somos amigos. Entón, non vou tomar un café contigo ou calquera cousa e a mellor aí xa fai o clic e a saber o que... A ver, eu teño moito respeto a esas cousas. Sí, eu tamén lle teño bastante... Pero bueno, de momento que non nos pasa nada, que a xente sexa amable e respetuosa e xa está. Bueno, pois agora vamos un pouquiño aí de alegría ao cuerpo e vouche facer... Bueno, agora se tiña podes preguntar o que queirades a Lucía, vale? O sea, tedes aberto as preguntas. Pero eu teño unhas preguntas aparte para ti que xa fixeron noutras charlas unhas preguntas miñas. E ti podes responder rápida, brevemente ou podes estender o que ti queiras. Vale. Bueno, aquí xa a primeira pregunta aí no chat. O cadro detrás eres ti? Sí, a ver, espera. Voume mover para o lado para que vexades. Vese ben aí? Wow. Védelo. Sí, vese perfectamente. Está aquí a asinatura de que mo fixo. Foi un agasallo, Se o queredes buscar, porque é un artistazo, espera que casi chimpo a vela esta, chámase Estilo Woody, con 2 Ds e Y, en Instagram. E a verdade é que é moi crack, porque pintou en un pispás. Ostras, foi unha sorpresa que me fixo Woody, este rapaz que pinta, dunha foto que tiño en Instagram, e díxome, teño un agasallo para ti, e chegou con este cadro, e dixen, bueno, quería penduralo na parede, pero ao final é o típico que vas deixando, porque eu non son moi espabilada para colgar os cuadros. E quedou aquí, é o fondo dos directos, sempre. Pero son eu. Están dicindo aí, que bonito, tal... Non, a verdade, quedou moi chulo,
Quedou moi Pois chulo. mira, se queredes ver, pintoume a min, pintou a Bea Serén, a David Zamora, a Marta Doviro, Wow! a Lucía Reguei. Bueno, se queredes ver o perfil de Instagram, vedes todo o que fixo e a verdade é que durante o confinamento deulle para pintar a moitos así caras Hombre. coñecidas da tele e tal, sí. Gracias, Breixo, gracias. Un bicazo, jová. Que me está aí dicindo, encantan os teus vídeos e tal. Aquí Fran dice, quenes están así preto de ti, de quen estás os que están preto de ti, de quen estás especialmente orgullosa. Non familia, refirma a amigos, etc. Buah. Claro, é que de quen estás orgullosa? Da familia, ao final, Claro, non? sí, eu penso Que que é sí. o que te sae sempre. A ver, que me veña así a cabeza, ainda que ao mellor hai moita xente da que estou orgullosa, pero é que claro, os que me veñen son ou amigos moi cercanos ou familia. Sou moi orgullosa, evidentemente, dos meus pais sempre, por loitadores que son, por ser traballadores. Mira, teñen que estar xubilados e siguen traballando, O sea, isto é así. Despois de mi irmán, porque é unha loitadora de la leche, por todo o que leva pasado. Pero amistades tamén, é que non sei que dicirche, porque A ver, queda sí. como un pouco... Sí, a ver, eu penso que estou como a ti, o sea, eu respondería igual, o sea. Sí, sempre che ven un pouco aí a familia, a cabeza, non? Os teus referentes. Sí, sí. Sí. Eu respondería o mesmo que ti, de feito. Por certo, gracias, Jusman, porque acábame de facer unha raid. Explico o que é. Por exemplo, ti no que nos pide revolando hai 50.000 espectadores vendo en directo. Vale. Sí. Simultaneamente, imagínate que na televisión de Galicia, pois na televisión de Galicia 2 estás retransmitindo pois o de quen anda aí. Pois vos acabades o programa e mandades eses 50.000 espectadores ao quen andas aí. Quen anda aí. E iso fixo quen dis? Jusman, un chico que Jusman, gracias. Trouxeme 4 personas pa aquí. Moitas gracias, benvidos. Aí, benvidos aos que estades aí. Ves como estou lle dando unhas masterclass aquí a Lucía? Totalmente. Oye, ao final vamos ter que facer aquí máis Twitch destos, Cando queiras, eu sempre dixo a todo o mundo que cando queira, ven aquí e falamos, e botamos, sí, home. Incluso, eu quero montar unha tertulia aquí. Claro. Aquí, falar sobre temas de actualidade, noticias que pasaron. Eu sempre invito a todo o mundo aquí, cando queira participar unha tertulia, abertos aquí pola tardeo, así e tal. Tardeo. Aí a tope, e despois, pa diante. Así que, claro. Lucía... Sabes quen é moi twitcheiro? Dice así, twitcheiro. Sí, por exemplo, sí. Fran Cañotas. Cañotas. Teño pendiente tamén. Porque pois el vai che dar moito xogo. Aquí tamén, bueno, quen está aí a tope é Brais Doval. Tamén Brais Doval, sí. Brais... Que Fran traballei con el. Sí, pero... Brais está aquí, é un dos máis top aquí, ahora mismo, en Twitch, en Galicia. Sí. É moi boa, aparte é un comunicador moi boa e todo, sí. Ainda estuve outro día con el, en persona. Sí, cadrei con el. Tente que levar a Malicia Noticias. Sí, é que eu tiña aí con Brais un tire a flojo aí guai. No, é que a ver, eu non me esperaba, o sea, cando... A ver, eu encantado, que eu apunto a un bombardeo, o sea, a mí como se me invitan a onde sea, vamos, eu apúntome. Pero outro día, o sea, chocoume velo porque nunca nos víramos en persona. Sempre nos víramos. E coincidistes ou sí, como foi? Coincidimos porque non sabía que o plató estaba en órdenes. Claro, sí. Onde era LP. Sí, está. Sí. Aí. Vino salir dali e dixo, hostia, pese a Brais, que fai aquí? Traballa aí. Claro, eu estaba, no momento estaba en plan, non sabía. Hai varios programas que se fan en Ordes, que anda aí en Malicia Noticias. Eu Malicia pensaba que se facía noutro sitio. Entonces eu cheguei ali e dixe, chaval! Me tiño un susto, quedou así, en plan. Gabi, que faz aquí? E dixo, no, que faz ti aquí? Eu non sabía que o Malicia era aquí. Sí, é aquí. Hombre, que tal?
sabes o bo? Que como nos levamos vendo, seguindo tanto nas redes e tal, é como cando te ves en persona, como que xo sabes casi todo desa outra persona, como que xa nos vimos moito tempo. Claro, eso pasa moito, Entonces o encontro en persona foi como, que tal? Como que vos virades hai pouco. Sí. Bueno, que? Como lo ves? Claro Sí, que sí. Ainda que realmente o mellor fora cando vos desvirtualizastes de verdad. Totalmente, si foi a primeira vez que nos vimos en persona, este domingo, Claro. o domingo pasado. Aparte, sí, eu levaba aí unhas 1009 guais aí encima. Moi ben, entón. No, pero bueno, un encanto de chaval. De feito, Sí. tuve no aquí e tal. Bueno, unha pasada. Pois teño que falar con Fran, que tiña aí pendiente na lista de falarlle. Pois sí, aparte el xa che digo que é habitual de Twitch, que non é... Sí. Que vamos, que controla. Pois bueno, vouche facer aí. Bueno, ide preguntando Vale. se queredes. Aí adoptámola, di Inate, home, está máis que adoptada. Lucía. Donde? Aquí, aquí, no noso grupo. No noso grupo. Vale, gracias, encantada. Primeira pregunta aquí. Algúnha vez enviaches nudes, o sea, desnudos por WhatsApp? No. Nunca. Nunca. Eu tampouco, Eu tampouco. Dame moito medo o tema da tecnoloxía. Entón digo, vai ti saber. No. Hai que ter cuidado. Como se chamaba a serie esta? Black Mirror. Black Mirror. Entón dixen, no. Quen foi? Lucía Pérez, que tuve a semana pasada con Lucía Pérez. Sí. Díxome, aí por MMS. E dixe, Pois mira, eu estaba flipando. SMS. No, MMS, o que era da Bueno, porque aí claro, permitíache a foto. O caro que eran as MMS, Sí. Tiñes que querer moito a outra persoa para mandala, porque era bastante. Eran claro. €1 é largo, ou €2 cada Sí. MMS. Sí. Mama, que bellas son. Mandaches algún WhatsApp ou mensaje borracha do cal te arrepintes? O sea... É que non me acordo, claro. Pero fixéchelo alguna vez? Día seguinte. Sí, pero logo non o eliminei. ¡Oh! Aí. De perdidos al río. Aí. Pero non te realmente ao final non te arrepientes. No, o sea, no. Como, Se o fixeches é por algo. Claro, el fragor de la batalla, e despois dis, ostra, tío, igual non era boa idea. Pero, xa está. Breixo pregunta, estás todos os días aquí? Ojalá ter a Lucía todos os días aquí, ou por mí firmaba. Vamos. No. Que va. Lucía pode ser habitual. A mellor é por ti, ¿no? Que estás todos os días aquí. Non sei, eu todos os días antes estaba, agora non. Que teño máis cousas que facer. pero se é por mí, de vez en cando. Así que seguídeme nas redes, e seguide nas redes a Lucía, que tamén é unha chica moi interesante. Moitas gracias. Aí, por favor. Ahora estou un pouco apagada nas redes, teño que volver a coller un pouco máis de... Aí. Que viches que a Fátima lle quitaron a Fátima Peu, quitaron de conta. Sí, estamos aí batallando, a ver Estamos si... aí, hai que mobilizar hai que axudala, porque ao final, claro, unha persoa sola co xigante de Instagram, Facebook, WhatsApp e todo, é complicado loitar, pero é que yo está pasando a mogollón de xente. Moitísimo. E non pode ser, porque ti levas un traballo, sobre todo Fátima, que ela levabas moi ben e ten unha rede super traballada, así, super creativa, e agora de repente, pum, e sin explicación, ostras, non é xusto. Eu de verdad, a muerte con ela, porque me dá moitísima rabia. Aparte que ela é super traballadora nese aspecto, ollo, boísima que tema das redes e todo. A mí fastíame moito porque, joder, ela... A ver, eu teño a esperanza de que lla devolvan. O mellor terán que, supoño, que analizar a documentación e todas esas cousas, pero espero que sí. Bueno, é que a xente é unha cabrona. Responde se queres, responde se queres. Tes algunha fantasía sexual sen cumplir? Sí. Non preguntedes cal. Vale, queda así. Se tiveras o poder da invisibilidade, espiarías a alguén? Pode ser alguén famoso ou... Podes saber a quen?
ostras, a todo o mundo que queira, vamos. Aí, É como... día fuego, ti vas Hombre, claro. on fire, ti vas on O fire total. O a que me apetecera, o sea, nese momento. Como, ai, que estarán facendo? Vamos a mirar. Pero, ao mellor, espiaría a ver que fai o meu can cando non estou, esas cousas. Sí, en Interesante. serio. Que opinas? Hostia, ai, con trasfondo. Que opinas da infidelidade? Que temita. Que opino? Que opino ou que faría ou como... Que opinas? Que opinas das infidelidades? Vale. É que é un tema super complicado. Moi Porque es complicado, que, moi sí, complicado. porque eu, si te pos na situación en sí, dis ti, no lo perdonaría jamás, porque esto porque es imperdonable, porque tal, porque non sei que. Vale, perfecto. Pero tamén penso que depende moitísimo da situación e da intención. É dicir, con isto quero dicir que non, o sea, que para nada son eu a favor de las infidelidades, Dios me libre, porque Sí. yo, vamos, le corto. Pero quero dicir que moitas veces danse algunhas situacións nas que ao mellor non o fas de forma consciente con ánimo de facerlle daño a outra persoa, non o pensas suficiente, o sea, é que estou me explicando mal, pero é como para valoralo nese momento. Eu son das que opina que as infidelidades son para valorar de xeito individual e non, por norma, decir pues me darían igual, las perdonaría, soy una relación abierta o que sea, que eso es cuestión de acordarlo na parella, ou de decir ni de broma jamás e demais, porque algunhas veces pues, te tienes que comer tus palabras. Grandes palabras e tomades como consello tamén, Eu aquí, mira, ao fin e ao cabo, estades culturizándoos, aprendendo e dándovos vos consellos. No, sin máis, pero o único que quero dicir é que depende moitísimo da situación, da relación, da situación, sí, eso... é que moitas veces que depende moito, non sei como explicarlo, sí. Pero que non son nunca de no, jamás, tal, pois ao mellor non son tan radical nese sentido. És máis flexible nese aspecto. Son máis de falar, o sea, que necesito unha explicación disto, de que foi o que pasou, ou en que momento estaba a situación de esa parella en cuestión, ou esas típicas cousas. Sí, de feito aquí están no chat, bueno, aí Nati acaba de poñer, que é aquí suscriptora fiel, leva moitos meses aquí xa, e digo, sí. Non poñades corros nunca. Puxo así eso, por favor, mayúsculas. Por favor. O que quero dicir nisto, non quero dicir que eu os permitira, de feito non, pero quero dicir que de alguna maneira non sexamos radicais no tema de fidelidade e de todo en xeral, porque eu son moito de dialogar e de comunicar. E unha vez se falas e non che convence a explicación ou ves que xa non podes confiar, porque normalmente despois deso que pasa xa non confías. Entón, realmente, se deixas a relación xa non é por infidelidade, realmente porque xa non vas recuperar nin a confianza, seguramente non te vas comunicar igual ca parella porque vas ter ese medo. Sí. E vais o que quero dicir é que máis polas consecuencias do feito que polo feito en sí. A ver se vai pensar aquí a xente e dice, mira, esta pobre que lle dá todo igual. Para nada, non. Enténdoche perfectamente. De feito, me acaba de dicir aí Nati outra vez, sempre podes deixar a persoa antes de facer daño, explicar as cousas. Sí, totalmente. Nati a muerte con eso. Aí Nati. De feito, eu opino igual. A ver, somos sempre aquí moi transparentes nesse aspecto. Eu nunca fui infiel e nunca me foron infiel que eu sepa. Eso che iba a decir. Que eu sepa. Eu actualmente teño parexa. Estamos aí. Coida moito a tua parexa. A full. Eu sempre digo que o tema da fidelidade é como unha traición. Eu, por exemplo, non deixe ser unha traición. Eu, por exemplo, os meus mellores amigos, os meus amigos, nunca os traicionaría. Eu creo que a parexa é igual. Porque a parexa é como, é amor, pero dentro do amor tamén hai unha amistad. E a palabra amistad parece que se olvida cando estamos nunha relación. É a tua amiga tamén. O amigo. Sí. O seu está. Sodes ti traicionarías ao teu amigo? Creo que non. Pois é o mismo amigo. Se non estás contento ou contenta, colles e diste. Sí. Sinto, témolo que deixar aquí. Síntome atraído por outras persoas ou tal, o que sea. É o mellor. Eso, pero por eso tamén penso que o detalle está en que se considera infidelidade. Claro. Es decir,
el acto, un beso, Bueno, sí, sí. claro, quedar con alguén agochadas, o sea, hai como certa gradación, entón depende un pouco do que sexa, para ti podeche facer máis daño unha cousa ca Que outra ou outra, valorar sí, de alguna efectivamente. maneira unha cousa ca outra. Entón, por eso sempre digo que este tema é super delicado porque vai parecer aquí que radical, que ni de Sí, broma nunca. Depende o mellor do que efectivamente. pasara ou de que situación ou un pouco de como estivera esa persona ese momento. Efectivamente. Sin máis, non Sin poñedes máis. cornos, tratade ben a xente, non Punto. engañedes e Punto. falade de frente, sempre. Pregunta intensa. Pizza con piña ou sen piña? Sin piña. Adiós. A mí gústame con piña. E mira que eres rarito de cara. Hai xente que come con piña, eu quito ya. A mí gústame. A piña gústache? Pero, sí, pero non son unha loca das piñas, non vais pensar. Pero tamén che digo, o sea, o guai que ten a pizza con piña é que ten o sabor doce e salgado Sí. a ver, non? E a min eso encántame, mesturar doce e salgado. Entonces? Sí, eu sempre que vou, por exemplo, a Tagliatella, para que se faga unha idea que todo o mundo a coñece, pido a pizza melanzana, creo que se chama, que é de berenxena, e leva mel así por riba. Entón pido para que lle dé un toque doce. Pero a piña non sei por qué. Vale. Vale. Isto é a venganza da Vica. Aí, revenge. No. Aí. Sí, xa sabía eu. Que foi... esta non, porque isto non ten sentido. Que foi o último que buscaches en Google. A saber... A ver, espera. Ora pon. Como enterrar un cadáver? No, pero espera, vou abrir. E miramos. Ostra, queres que cho diga? Se pode, sí. É que é un cliente. Se queres, digoche. Podes, como queiras. É un cliente porque busquei para entrar na súa páxina. Que fixemos nós. Doctor Adrián Gallego, que é un traumatólogo. A ver, gran traumatólogo, Adrián. No, de verdad que é. Sí? Bueno. Sí. É o xefe médico do Club Deportivo Lugo. É do Boiro Voleibol. Do Noia tamén. No, é un moi bo, de verdad. Entón estamos facendo unha cousa para ele e dixen, vou entrar na web para non ter que poñela www, busquei no Google. Pero verídico isto, son reales. Aí está. Miro que buscou un cliente. Hai que traballar. É que estou na oficina. Aí a tope. Di aí, Fran, en Ourense, onde se pode comer unha boa pizza xa que estamos? A ver... Mira, a última que comín, non sei se é mellor que as outras ou non, pero gustoume moito, estou sinalando para aquí porque está parada, en Oira, non sei se coñecedes Ourense, na zona de Oira, onde están as piscinas, tamén está a pista de vólei playa e tal, hai unha pizzería que se chama Don Boco, creo que se chama. Don Boco con dúas Cs, e eu provei aí unha que tamén levaba un pouco de mel. Gustoume bastante, son artesás e tal, o sea, teñen forno ali, non é nada, vamos, tiña pinta. Aí de que fora precociñado. Aí di Esther, no Rebusca tamén. No Rebusca tamén, moi buen sitio. No Rebusca sabes que pido? Que isto descubriume José, o meu compañeiro. O saltimbonca. Que é eso? Bueno, creo que é polo, non sei se é polo ou é porco, é carne, cunha salsa así como feita como con bourbon, así de reducción, con queixo, pataca frita, o sea, la bomba calórica del Rebusca. Petarterias. Totalmente. Pero se coñecedes o Rebusca, ese plato está moi bo. Pois anotado aí o Rebusca. Eu son moito de comer cando podo, pois... Sí, o normal é comer cada día. Eso, ou cando che deixan. Tamén. Bueno, se puderas pedir un desexo, cal sería? Pois mira, isto ainda me preguntaron onte.
sí. Creo, o sea, creo no, teño clarísimo. Si se pudera, es o que pide todo o mundo, que a miña xente este ben de saúde. A miña familia, a miña xente, os meus amigos, a miña xente, a xente que lle quero, que este ben de saúde. Vello hoxe, a miña xente e o meu canciño. Vello hoxe do veterinario de que deronlle hoxe a alta. Xa vin. Deronlle hoxe a alta. Así que tal? Ben, mellor, ten revisión o martes, pero ben, mellor, sí. É que levamos un susto e dicíamos, desta non sae xa. Ten casi 13 anos. 13 anos xa. Pero bueno, sí, pero é moi boiño. A última foto que teño no Instagram é del, por si queren ver o can. Sí, tedes aí a súa foto. É moi bonito. É de caza, non? A ver, esa bueno, raza o típico, é un beagle. É o típico, é Basset Hound, é un Basset. Sí. Para quen non o sepa, o Basset é o can como de anuncio de rastreato. Sí, é xusto. É que estaba pensando o anuncio de rastreato, xusto. Sí, pois ese can. Sí, sí. Entón, nada, é maiorciño xa e cando ingresou tiña unhas hernias, entón non daba andado das patas de atrás, dicíamos, guau, verás. Pero despois das hernias mellorou e tivo un derrame pleural, líquido na pleura. Agora estaban yo drenando, xa lle quedaba pouquiño e como xa estaba ben, comía ben e tal, mandarono para casa. Así que esperemos que haga todo ben. Aí, pois, alegro moitísimo, Lucía. Gracias. É que lle quero moito. Joder, ese amor incondicional pelos animais e tal, sempre... Aparte que eu como sempre estuve rodeado de animais, porque eu criei na aldea, entonces sempre... Claro. Sí, pero somos afortunados de ser do rural. Sí. Eu de feito... Porque eu, cando vivín tantos anos en Madrid, non entendía como os nenos os levaban a unha granxa a escola. Buah. Ai, mamá. Eso, sin más. Eso... De excursión. Sí, vían aquelo como se fora... Como se fora un zoo. E eu decía, pero mamá querida, claro, na miña vida, os meus avós tiñan vacas, de todo, o sea, había vacas, había galiñas, que máis tiñan? Porcos, o sea, que había de todo. Entón, eso para min era o normal. Eu decía, e agora, que os nenos pequenos tiñan que ir. A ver, que claro, que che toca se a mellor vives nunha cidade, pero nos en Galicia somos moi afortunados. Moi afortunados. E agora, que é o que máis che gusta dunha persoa? Que é a cualidade que máis che gusta dunha persoa? Eu penso que é a empatía. Boa resposta. Que sexan capaces de empatizar contigo. Boa resposta. É importantísimo. Estou de acordo, é que poñerse na pel do outro é moi importante. É moi importante. Sí. Se se tocase Euromillones agora, que farías? Ahora mismo? Ahora mismo. Bueno, acabar o directo. Bueno, efectivamente. Pagarme esas cousas? Por supuesto que sí. Que faría? Que che diría que viaxar, pero que non podemos. O sea, que é un rollo. Pero se non houbera COVID? Viaxar. A tope. Sí, agora o sea, porque como levamos tanto tempo pechados, a máis traballando bastante e tal, a miña cabeza que me pide agora é desconectar, viaxar, marchar un pouco, pois uns días ou que sea, pero non podemos, o sea que supoño que eso, despois o mellor pois invertir ou hai que invertir, hai que invertir. Sí. Comprar uns cuantos bitcoins, esas cousas. Verdad? Eu disso non entendo nada, pero bueno. hai que ollo, ojo aí, sí. Isto pregunto a todo o mundo, é unha pregunta moi típica de aquí. Crees, isto para un amigo, vale? Crees que podo entrar cunha planeadora de 6 metros de eslora na praia das Catedrales? Cargada. Sí. Vale. E descárgala ali, supoño, non? Supoño, sí. Vale, gracias, Lucía. Nada, eu deixote, @policía, isto nada, vale? Vale. Seguimos. Esa é unha boa zona, ademais. Sí. É unha boa zona. Sí. Que o Greco non a ten tan vixiada como a outra. Escoitáchedes? Vale.
A ver agora que nos van censurar esto, tío. Papaches detrás da iglesia? Sí. Detrás dun palco dunha orquesta? No. Oh! No, na iglesia. Combo dominicano ou panorama? Ostras, panorama, a miña Fatima. Aí. Miña muerte. Supoño que eres fan do Xabarín Club. Sí, é socia. Eso, aí estamos, é socia. Full. Eu, Sí. eu perdi o carné. No, eu ainda o teño, Pois eu perdino. Moi Pois, mal. pois, Pide unha copia. xa que eres fan, Son Goku ou Arale? Son Goku. Bien. Mira Bulma. Dios, pero é tatuaxe de verdade. Sí. Mamá querida, tío. É que eu son moi friki nese aspecto. O sea, non. Que bueno. Cal é a túa canción favorita do Xabarín Club? Non sei se estou na lavadora, que molaba. Mola. Había unha que era dos heredeiros. Como se chamaba? Que jallo é? Vaiche boa. Vaiche boa. Escallelura. Bueno, ou Vaiche Boa tamén. Bueno, Vaiche Boa. Vaiche boa. Vaiche Pero Boa. esa non saía. No, non saía, non saía. Esa non. Ah, pois era que... Vale. Pero Bueno, temón, temón, mola moito. Está guai. Doy o recado a Toñito depois tamén, despois. É moi amigo, Ai. Anda por biquiño. Estuvo aquí, Sí, tamén Sí, estuvo tamén contigo. estuvo aquí. É un crack. A que Imos- sí, eu- sabe tanto. Mira. É unha mente, Buah. vamos. A min deixoume rotísimo, pero rotísimo. É que Toñito, se non o coñeces fora do que son os heredeiros, non imaginas que é así. No. Que é un tío que ten tanta mente e tan viaxado e todo É que eso. eu mira, estaba así, Sí. deixaba falar e dicíame as veces que foi ao Amazonas e todo eso, Sí. eu así. Sí, é moi crack. Que por certo teño que falar porque vamos a poñer as súas cancións que agora sacou en solitario e vamos a poñer aquí tamén. Moi ben. Bueno, esta pregunta a mellor pratos combinados ou mareas vivas? Mareas vivas. Vale. Vai ganando mareas vivas. Para min dous serións, Dous serións. Son os dous moi bons, Moi moi bons. Pero moi bons. Pero recoñezo que me pillou a mellor época Mareas Mareas vivas. Aí. Esa geada, ese seseo. Mola moito. Molo. Portos Sás, a Buah. muerte. Buah. Aí con petróleo aí atendendo o bar. Aparte, xa non só por iso, nas dúas series que acabas de nomear, é un elenco actoral Buah. brutal. Animalada. O sea que... Sí. Sí. Impresionante. Galloso ou Piñeiro? Pasa a palabra. É que lles quero moitos dous, joa. Querolles moitos dous. Esta pregunta vai ser derivada desta. Quen crees que será o seguinte presentador ou presentadora do Luar? É que despois de Galloso ya non hai vida. Isto é como antes e despois de Cristo. Queres quen, a miña opinión, quen penso que Quen? pode ser? Vale, dimo. Adrián. Adri, o meu compi? Sí. A ver, agora están facendo aí boas migas todos os venres, Eu vexo un sustituto de Galloso. Non sei por qué, pero É que non o sei. eu vexo el. Eu vexo el. A mellor, sabes que me gustaría? ¿Mm? Si se pudera escoller, que fora unha muller. Sí, tamén estaba pensando ahora mismo. Sí. Gustaría, a ver, A mí si tamén me gustaría. Si pudera escoller, pois a mellor, pois eso, por relevo xeracional e o que sexa, pois por que non o programa bandeira da Televisión de Galicia que o leva unha muller. Pois sí, aparte, joa. Lucía Rodríguez tamén, por exemplo. Gracias, pero non o dicía por mí ni moito menos. No, Pero pero mira, a ver, claro, eu de presentadoras aí na Televisión de Galicia, eu non estou tan posto.
sabes? Pero non me pareces tampouco unha mal candidata, Home, gracias, pero hai xente que de verdade ten moitísimo máis trayectoria que a min, máis, como dicir, background, non, do In- mundo da música tradicional, do que é a historia, porque tamén se fala moito da tradición e da cultura galega. Incluso E Susana de eso, Fun polo Aire, Susana, sí. tamén ten un porte A ver, non, increíble, sí, moitas Oh, veces o mellor estamos como vinculando moito a un xornalista ou algo así, pero tendo en conta que nese programa ten cabida de todo e mm. que hai É moitísima que é xente que podría un estar aí. programa que abarca tantos campos que Sí, tens que controlar a tope aí de todo, sí. Pero ni, é que así non hai alguén que digas automáticamente que che ven a cabeza e dis, é que ten que ser este ou esta. Cal foi a peor falcatruada que fixeches de adolescente ou de pequena que dixeches, ui, como a liguei, Isto é... A ver, é que eu deixeime levar, non foi culpa miña. Empeza ben isto. Claro. Aparte, de feito, botáronos unha bronca. Eu tiña uns amigos que eran irmáns que eran bastante liantes. Entón, os seus avós teñen un taller mecánico e estaba o taller pintado de blanco. E tiñan ali un bote de pintura verde. Verde color John Deere. Vale? John Deere, como se di? John Deere. Verde John Deere. E pues decían eles, ai, e se pintamos un poquito? E eu, ai, non se puede. Claro, eu era super boa. O sea, tú pensas, Lucía, amén. No, chico, non se puede, non se pensa cuánto, claro. E puxéronse eles, e eu, claro, estaba vendo como facían, e decía, pues total, se xa están, pues veña, tiri. Bueno. Quedou aquelo un graffiti espectacular. Éramos moi pequenos, recordo así como con nebulosa, pero broncaza despois, claro. Imagínate. Hostia, que liadiña, Pero eu non fun, eu vin que o facían e dixen, Eu estaba ali no momento equivocado. pois xa que se puxeron, pois vamos. Pa diante. Unha vez rescatamos uns gatiños, mira, temos moi mala xente nesta vida e botaran uns gatiños recén nacidos ao contenedor. E estábamos no seu lado os tres, es que íbamos os tres xuntos, e liábamos as pardísimas sempre. Oíamos miau, e nos, que hai un gato, tal. Pois sacamos a bolsa, rescatamos os gatos, creo que un deles debeu quedar medio lelo xa de non respirar, claro, pobriño, e estuverámonos cuidando vamos, resucitando casi. E despois de 3 que rescatamos, 2 viviron. E quedamos con ele. Bueno, quedou creo que a boa deles cos gatiños. Ollo, E iso non foi falcatruada, pero tamén o fixemos naquela época de cando pintábamos as paredes. Hai de casualidade. No, pero para que vexades que non éramos mala xente. Tamén facíamos cousas Claro, boas. claro, despois da liada, pois. Sí, unha vez chegoulle unha señora a casa de meus pais á panadería, roubarnos as mazás todas. E nos, no, bueno, íbamos así, cos jerseis, todas as mazás aquí, así, correndo a maceira dunha veciña que deulle sin mazás. Que pouco máis levades o árbol xa entei. Estaban nacendo, era xusto o momento, estaban verdísimas, non se podían nin comer. En fin, perdón, que me fun polas ramas. A mí matoume esta frase, pon aí un. Non fun eu, pero liámos la parda. Lucía Rodríguez. É que non, bueno, fun de rebote solo. Aí de vale? rebote. Que prefieres? O olor a marea baixa ou a esterco recién botado? É que eu non sei como ole a Marea Baixa. No. Non. Ole mal. Pero eu, bueno, aquí a xente toda que pasou por aquí prefiero de marea baixa. Vale, pois Marea Baixa. Marea baixa, xuroche, porque Porque o do esterco recén botado non é asqueroso. E sobre todo Algunhas veces. cando lle pega o sol, aí en verano. Eu cando están botando ali nas fincas por riba da miña casa, é como, buah, mamá, pecha as ventanas, tío, isto. Cies ou ons? Foche unha vez? A CIES sí, a OMS non. Recomendable. Pois terei que ir a OMS, Vaite. entón. Vaite. Sí. Podes facer de guía,
Vale, Te avisa. vale. Eh, Sí. que máis tiña aquí? Ai, é verdad, bueno. Decirche que que se me... que prefieres? Pubs ou orquestas? Ou Orquestas. verbena? Verbena. Eres de verbena a tope. Sí. Onde te sueles situar ti cando estás vendo a orquesta? Ai, eso é progresivo sempre. Eu penso que lle pasa a todo o mundo. Sí, sí, sí. Empezas atrás, e empezas atrás así como Nunca para... era cousa. No, bueno, estamos aquí, así, brazos, se vai frío, brazos cruzados, mirando, tal. Despois, xa cando mellor foche tomar unha, ou ven os teus colegas que xa chegaron e tal, vamos ao medio que fai frío. Vamos ao medio, titi aí xa, e empieza un pouco el tiquití. E xa el, Dolores se llamaba Lola, e a muerte adelante. Que xa estás Pues co así. vaso na man, que che cae un... Como Sin chaqueta, que xa non fai frío. Efectivamente. 5 da É mañá. progresión, así, en progresión, pa diante. Bueno, pois Lucía, eu dicirche Que, que para min foi un placer terte aquí. joe, pa min tamén pasino super ben. Dame rabia non estar lendo o que poñen, así que quero Bueno, dar as gracias a todos. eu agora, espera, coméntoche. Non sei, miroche Hai rapidamente. preguntas? Veña, va. Somos 20 personas. Moitas gracias, Eh, entón, por estar aí. aquí, bueno, non fixeron ninguna pregunta porque estuveron aí debatindo. Aquí hai xente de debate, aquí Moi ben. sobre o do presentador do lugar. Que estaban poñendo aí, bueno, un puxo aí, pilipampín. Ves, por eso decía que non ten por que ser o mellor un xornalista, que o mellor... Sí, aí un puxo aí pilipampín. Aí puxo, bueno, aí están dicindo adoro, a que de que te adoran. Alicia. Alicia un biquiño. Está dicindo, facede máis cousas destas todos os días e así. Mira, a ver, pola miña parte, facer algo, o sea, traer xente e incluso, bueno, que viñera Lucía todos os días é moi chungo. O sea, chungo basicamente porque, o sea, leva un tempo cada un ten as súas movidas, cadrar é fastidiado. Por exemplo, Lucía, cando queira, sabe que me pode falar, incluso falo con ela, Lucía, que malache e tal. Genial, cando ti queiras, Gabi, en serio, eu pasei no super ben, para min isto pasarome así, os minutos, mira, fixose de noite e todo. Hora e media, aí así como que non quera cousa. No, pero eu encantada, aparte que é super fácil poder falar contigo, expresarse, que é como se te coñecera de sempre, mira. Gracias. Eu de feito sempre quero escapar da típica entrevista ou tal, porque o que quero é falar, charlar e conocervos. Entonces a xente tamén lle gusta ver esa persona que hai detrás das cámaras, que ao fin e ao cabo somos personas todos normales. En plan, non somos superhéroes nin nada. Como podes comprobar aquí, Lucía é un encanto de persona. O sea que eu estou fascinado. A mí encanta. Bueno, conocervos, poder ter uns minutos con vos e con esa xente que ves nesa pantalla que diste, Dios, ao fin ao cabo. A min iso encántame, sobre todo cando a veces te escriben, ao final a primeira instancia Instagram sempre, e te escriben por aí, eu respondo sempre e aparte é a única forma que tes tamén de ter feedback, é dicir, ti estás dentro da pantalla, pero se non che din nada de, pois gustame isto, ou non me gusta isto, ou contanche a veces algún problema que teñen e ti dende as túas redes tratas de axudar. Pois ao mellor paso moitas veces de, oye, mira, apoiade esta iniciativa que estamos denunciando que pasa isto e non nos fan caso, tal. Entón, por eso sempre digo que as redes son maravillosas para chegarte a xente. Xa non só a través disto, que pois temos a fortuna de que poden estar interactuando en directo e respondemos ya as preguntas e tal, sino que hai un tempo, cando non existían redes sociais, os famosos, o sea, la Sara Carbonero de turno, non había forma de decirlle nada, era imposible. E agora, a través das redes, afortunadamente, acercan, o sea, humanizan de alguna maneira as persoas e penso que iso é genial. Entón, que sigas facendo estes directos. Moitas gracias. A min que me digas eso da túa parte, ainda me motiva moito máis a facelo. Claro, claro que sí. O sea,
Ahora seguinte Adri, así que, por favor, É de falar. que se vaya Que preparando. se vaya preparando, porque a Adri voulle meter moita caña. A Adri Muy non, bien. non vou cortar. Sabes que Adri é un bailongo, Ah, xa vin! Reggaetonero. Ollo, é padre! Como menea aí, Sí. Baila moito mellor que a min. Aí, ostras, aí... Sí, eu non o sabía, eu dixen, Adri, estou descubriendo aquí a un Adrián que non conocía, É moi guai. Sí. Buah. Bueno, está dicindo aí é que é flipante esta muller, é corazoncito. Pa ti, Ai, moitos pa ti, bicos, pa moitas ti. gracias. Podemos gastar Gabi pesetas en bailos. Pero que Que di? non podo... Aí vai, que me tiño un hostia. Claro, eu teño... Explícoche tamén, que isto tamén é parte. Eu teño como... Gabi Pesetas. Sí, Gabi pesetas. Eu teño como unha moneda virtual dentro do que é o meu canal. Eu con esa moneda virtual, o sea, a xente que me está vendo está ganando esa moneda virtual. O sea, ao verme, interactuar no chat e todo eso, gana esas monedas virtuales. Entonces eu teño como unha especie de recompensas para que gasten esa moneda virtual. E unha das recompensas é que se gastan ese número de puntos, pois teñme que poñer a bailar. A ritmo Venga. de swing. Entonces, claro, Fin del combo. que pasa? Claro, está aí, podemos gastar Gabi pesetas nun baile dos dous. Que pasa? Que Lucía non vai escoitar o que eu escoite. Ese é o problema. Ese é o problema. E se eu poño aquí, ti escoítalo. Si, se pos así con micro así, sí. Pero é que eu non teño o móvil, que estou coordenado. Mira, pero, claro. Mira, hai unha playlist... Bueno, isto, claro, xa é facer moita promo. En SOC temos un perfil en Spotify. A ver. E temos unha playlist que se chama SOC de Verbena. Hai outra que é SOC en galego, que a de SOC en galego molame moito, porque a fixen eu. SOC de Verbena. SOC de Verbena. Pon SOC, Smile and on Fire, comunicación. E aí xa che aparece SOC de Verbena e SOC en galego. E entón aí podes poñer musiquete de verbenero. Si queres. On Fire, non? Sí. Bueno, igual non che aparece, non te preocupes. Non me sale. SOC Sí. en galego, ao mellor saleche así. Ah, aquí está, xusto. Sí, aquí está. Ah, sí. Ah, mira. É que che dixen. É que a de en galego fixen eu. Por eso está esa canción. Aí. Vai, che boa. Xusto cando a primavera. A primavera. Xusto cando a primavera de Barcelona. Ai. Ai de. Viches? Grande. Bueno, vei, Pois hai mogollón de cancións chulas, aí. Hai de todo. Hai tradicional, hai... como é? Sí, que temazo. A rumboia. A rumboia. Encántame esta canción. Bueno, a Kenya, grupazo. Pero encántame como a canta Lucía Pérez esta canción. Sí, a rumboia de Lucía Pérez é maravilloso. Encántame. É que Lu é moi guai. O sea, fai temazos. E as versións de cancións tradicionais, guau. Eu chameille a... Porque para min, eu son moi fan de Uxía. E para min é a Uxía da era moderna. Sí. É o Lucía Pérez, e dixen, para min é como a Uxía, porque Uxía, bueno, é máis old school, máis xa estaba... Para min é a Uxía da era moderna. Poño a nivel... Pois menudo piropazo. Me encanta. Que puxeches aí? Música para o body. Por certo, acordadesvos do Apollo Hit? No. Non sei a que te refires. Forza 4 Galicia. Nin idea. Non sei que é o Apollo Hit. Non sei o que Sería un programa de música da tele ou algo así. Pode ser.
pode ser. Eu, de feito, un programa da Gallega que botei moito de menos foi A Repanocha, de Tacho González. Que grande, sí. Eh, Acordaste de Pupo? no. O gusano este... ¡Oh! ¡Oh! Espera aí. Estás desbloqueándome. ¡Oh! ¡Oh! Era de color... Un cempés, era un cempés. Espera, estará en Google. Supoño. Pupo TVA, Bueno, claro. Pupo TVA. Pupo TVA. ¡Oh, madre mía! Pero esto é... Anoche en Isto é T5. Anoche en T5, Uf, Si eu debía ter aí 2 anos. uf. La vida. Ou ano e medio. Tú non te acordas deso, Gabi, así que... No, pero sí que me sona moitísimo de ver isto, Sí. Non sei Pero onde que penso que ese programa durou tempo. Durou... É que eu son do 91. No, tanto tempo non creo que durara. Pero tempo. Pero sí que me acordo de ver isto, O sea, ou vino en algún sitio. Sí. É que fai aquí Galloso con... porque fixeron como Un un remaster. reencuentro. Sí, xusto. Xusto. Apollo Hit foi un concurso para elixir a canción do verán en galego, do 2006 ao 2008. É que sonábame de algo diso, non me acordaba. Brutal. En 7, 8... vale. Eu son do 77. Ti eres do 77? Forza. Vale. Entonces xa... Ti xa cotizaches, Que bueno. Bueno, despedimos a Lucía. Logo, queredes mandar... Vale. Non hai máis preguntas. Mandadelle moitos bicos, porfa. Mandadelle moitos bicos. Moitos bicos eu, para todos. Aí está, Lu, bicos Lu. Aí, amor. Amor para Lu. Gracias. Aí. Oye, tesme que explicar despois, isto parece que é o típico da señora de agora onde pido o premio que me tocou? Bueno, xa lle digo na produción. Pois despois produción que me explique como colgo todo isto. E onde colgas todo iso para poñelo. Vale, pois paso, porque eu despois isto vou cortar o cacho da entrevista. Vale. Paso a YouTube. Pero se non tamén vou paso o link do directo se queres verlo tamén. O sea, para poder compartilo no Instagram. Pois moitas gracias, Lu. No, me vou encantada, pero para que tú me digas como se fai. Vale, paso cho lado. Bueno, pois, despídete ti. Gracias. Despídete de todos. Bueno, moitas gracias a todos, sobre todo a ti, Gabi, por pasarlo super ben. Espero tener Ribeira Sacra con Vika, porque aí montar a teoría de que non está boa. Vale. No, de verdad, que es benvido e si algunha vez che cuadra vir por Ourense, de verdad, tens que visitar esta oficina, se che cuadra todo en directo. Anotado. E que non deixes de facer estas cousas, porque ao final, para nós é un bo rato, pasámoslo guai, permítesnos, aínda que non che pareza que tal, falar do noso traballo, que iso pois é o que nos gusta tamén a os que traballamos na tele, e humanizar un pouco a xente, e deixar que nos pregunten. A mí eso sempre me pareceu moi bo, así que sempre, aí. De feito, acaba de dicir aí, Bruno, podemos ir todos. Claro! Imos todos en manada. Por aí, home, vale, pero avisade. Bueno. Porque senón non hai bica para todos. Eso. No, sí que hai. Bueno, pois Lucía, un placer, Gracias, boas noites. Boas noites, chao, Lu, chao. Bueno, que se marcha Lu. Que pasada, Que pasada. Eu cedo a bica, di. Permitidesme ir facer